Benvidos ao cuarto acto de investidura e de entrega de medallas de novos membros da Irmandade Xurídica Galega que ten lugar hoxe aquí na vila de Pontevedra e na sede da Diputación Provincial. En primeiro lugar, queremos facer extensivo o noso agradecemento ás autoridades e representantes institucionais que nos honran coa súa presencia e coa súa compañía. O ilustrísimo señor alcalde de Pontevedra, don Miguel Anxo Fernández, que colaborou con nós de maneira absoluta e con unha disponibilidade sin límites para organizar os actos en memoria de Fermín Bouzabrei, que tuveron lugar nesta vila nesta semana. O secretario xeral de Política Lingüística, don Anxo Lourenzo, que está aquí en nome da Xunta de Galicia do Goberno Galego e que sempre colaborou con nós tamén de maneira sin reserva ninguna. Os señores decanos dos Colexios de Abogados da Coruña e de Vigo, don Alfonso Álvarez Ganda e don Antonio Platas Tasende, que sempre acolleron as nosas iniciativas e as nosas ideas e proxectos con ilusión e con solidariedade, e en nome da Diputación Provincial de Pontevedra, a diputada doña Begoña Estévez, que merece unha mención especial porque non é que a Diputación de Pontevedra colaborase sempre con nós das formas máis variadas e máis imprescindibles que vos podedes imaginar, sino que, ademais, en esta ocasión concreta, pois nos dá un acubillo especial neste Palacio Provincial e nesta sala de sesións onde eles celebran as súas reunións. Queremos facer extensiva o noso agradecemento aos familiares, en especial aos fillos de don Fermín Bouzabrei, que, como sabedes, é a figura insigne da cultura galega e do dereito galego a que lle dedicamos este ano un recordo especial na tradición que vimos seguindo de recobrar a memoria dos nosos devanceiros, das persoas que antes que a nós, pois, de alguma maneira, traballaron polo proxectos polos que nós estamos a traballar. En concreto, tamén seguindo a tradición de outros anos, recordamos a figura de don Fermín Bouzabrei a través da emprazamento e inauguración do busto que tuvo lugar esta semana aquí na vila de Pontevedra, nunha praza que leva o seu nome, e que colocamos un magnífico busto do escultor don José Molares, e tamén, a parte diso, coa publicación do libro que seguramente todos tedes as vosas mans, en que, de alguna maneira, recordamos diversos aspectos de don Fermín Bouzabrei, especialmente todos aqueles que fan referencia ao seu traballo como xurista e como xuíz e magistrado. Nese libro colaboran o historiador Clodio González, que merece un agradecemento e un recordo especial porque fixo un traballo literalmente impagable, como en todas as cousas que el fai pois con un entusiasmo e con unha dedicación e un coñecemento sin límites. Non hai cartos para pagarlle a Clodio González os traballos que fai e, en concreto, esta colaboración que de maneira totalmente desinteresada realizou porque nós ya pedimos e que creo que merece unha mención e un recordo especial. Colaboran tamén no libro o abogado don Xesús Palmou, que se refire e fai unha semblanza de don Fermín Bouzabrei na súa vinculación coa vila e coa comarca da Estrada na que exerceu como xuíz de primeira instancia de instrucción na década dos 30, e o abogado e decano do Colexio de Abogados da Coruña, don Antonio Platas, así como a lingüista Anxos Sobriño. Tamén queremos facer extensivo o noso saludo especial e fraternal a don Santiago Torres Bermúdez, o que llevamos a entregar este ano a medalla de ouro do Ixuga por ser un xurista galego no que concorren uns méritos especiais e singulares aos que máis adiante se referirán os meus compañeiros. Finalmente, o saúdo tamén o facemos extensivo a todos os membros do Ixuga, tanto os vellos, os que xa formamos parte dela, como os novos que hoxe aquí están con nós, e tamén a todas aquelas persoas que nos acompañan, estean ou non estean no Ixuga, pero que comparten a nosa ilusión e o noso proxecto. Queridos amigos, unhas breves palabras para contextualizar este acto. Vivimos nun tempo de crisis que é evidente, unha crisis no ámbito económico cuxa manifestación máis sangrante é a lacra do desemprego, unha crise social
en que se poñen en cuestión as institucións sociais que nos pensamos indefinidas ou permanentes no tempo, unha crise política que se manifesta na falta de creto e no distanciamento con que son observados os axentes políticos e con que os cidadáns se alonxan cada día máis dos partidos e das institucións. En definitiva, estamos vivendo unha situación en que está en crise a sociedade tal e como nos a coñecemos e tal como nos creamos nela, a sociedade do benestar e o estado de benestar, e os servicios públicos que de alguma maneira conforman a nosa cultura como cidadáns e como xuristas tamén están todos minguando ou están todos sufrindo unha crise moi severa. O sistema público de educación, o sistema público de saúde, o sistema público da seguridade social, todas as prestacións do Estado moderno están sendo revisadas e están vendo minguadas a súa extensión material o acceso dos cidadáns a elas. Incluso os servicios máis tradicionais, como da seguridade pública ou da administración de xustiza, tamén sufren as consecuencias e as angurias destas estreituras. A crise tamén afecta, como é obvio, o mundo da cultura e, no que a nos toca, tamén a política lingüística deste país. Desde hai 2 ou 3 anos asistimos a un forte enfrontamento con relación á política lingüística e á política de promoción da lingua galega. Digo enfrontamento porque non se ven ou non se albisca un debate sereno e unha reflexión demorada ou devagar sobre os problemas reais que ten unha política lingüística e unha política de promoción do galego, senón que estamos asistindo a un enfrontamento grave en que se invocan prexuizos, argumentos demagóxicos, e o peor de todos eles probablemente sea a cantarela de que hai unha imposición do galego ou de que a liberdade lingüística é contraria á promoción e do uso da lingua galega. É como se se volvese un mundo do revés. Todo isto está enmarcado nun clima grave de pesimismo que leva a incompresión e a falta de diálogo sobre as cuestións sociais. Neste contexto, non quero chamar a atención sobre os aspectos optimistas de que a existencia da Irmandade Xurídica Galega e o acto que aquí celebramos hoxe. Queridos amigos, este ano a Irmandade Xurídica Galega, coa importancia simbólica que poida ter, acada 100 de membros. Somos 100 de profesionais, de xuristas, de funcionarios, que compartimos un proxecto de confianza e de reafirmación no futuro da lingua galega. Creemos nun proxecto de galego como lingua de cultura e creemos nun proxecto de galego como lingua xurídica e como lingua do dereito. E, repito, somos 100 de membros da Ixuga, pero evidentemente non somos 100 só. Fora da Irmandade Xurídica Galega ha de haber outro 100 ou varios centos de profesionais, de xuristas e de profesionais que comparten en máis ou en menor medida o noso proxecto. Este é un signo positivo que eu quero salientar hoxe aquí diante de vós, e este signo positivo, ademais, vese reforzado polo tradicional acto de investidura e de entrega das medallas que realizamos con periodicidade anual. Este acto de investidura ten unha importancia simbólica en canto en que significa unha reafirmación persoal de cada un dos novos membros fronte a sí mesmo e fronte aos demais compañeros de Ixuga de manter unha posición firme en relación coa defensa da lingua galega como lingua xurídica. Pero, ademais, a parte disso, ese acto de investidura, ese acto de entrega de medallas, significa tamén unha declaración pública e solemne perante o conxunto da sociedade galega en favor do noso proxecto común. Por iso, deixando aparte as polémicas estériles e as incomprensións ou os prexuízos culturais, ideolóxicos e as posicións partidistas, nos manifestamos que estamos públicamente en favor da utilización do galego como lingua xurídica, da utilización do galego nas relacións xurídicas e relacións da administración de xustiza, e queremos convertir, por decir de alguma maneira, este día nun día do orgullo dos xuristas galegos. E optamos polo galego como un acto de liberdade. Estamos nunha sociedade libre e a nosa posición e o noso compromiso é un compromiso que concreta e manifesta ese acto de liberdade. É un acto democrático e é un acto que é manifestación clara do pluralismo cultural e político da nosa sociedade. A parte disso, non temos ningún inconveniente en recoñecer que este acto é un acto de propaganda no bo sentido da palabra. Non estamos por impoñer, non estamos por ninguna imposición sectaria, senón que este acto é unha invitación
a todos os demais xuristas, a todos os profesionais, aos funcionarios que comparten con o noso proxecto para que se comprometan públicamente no seu traballo diario en favor do uso do galego e aqueles outras persoas e aqueles outros traballadores e funcionarios que non comparten o noso proxecto que manteñan unha actitude de respeto e de comprensión con respecto das nosas decisións. Queridos amigos, non só somos un centro dentro da Ixuga e varios centros fora da Ixuga, senón que estamos por toda Galicia e abarcamos prácticamente todas as profesións relacionadas co mundo da xustiza e do dereito. Para darvos un exemplo, hoxe aquí entran na Ixuga 9 abogados, 3 fiscais, 2 xuíces e magistrados, unha profesora de Dereito da Universidade, un inspector de traballo, un controlador laboral, un procurador, un secretario de varios funcionarios da Administración de Xustiza, un xefe da Policía Local, e non sei se me queda algún máis, pero como vedes, estamos de todas as especialidades e de todos os ámbitos do mundo do dereito. Aínda poderán dicir que somos unha minoría, pero o que certo é que somos unha minoría grande e unha minoría variada. Para concluir, quero me referir a 2 ou 3 reivindicacións que temos que fazer e que non podemos calar. A primeira delas fai referencia ás administracións públicas de Galicia, a Xunta de Galicia, as Deputacións Provinciais e os concellos do noso país. Estas institucións teñen un papel como axentes normalizadores e como axentes promotores do uso do galego de primeira orde, non só desde o punto de vista do ordenamento xurídico e da lei, sino tamén desde o punto de vista histórico na transición. Todos recordades que, en concreto, as administracións locais xogaron un papel de avangarda na introdución do galego en ámbitos aos que antes lle estaban vedados. Pois queremos facer unha chamada de atención a estas institucións e as persoas que aquí hoxe representan para que perseveren e renoven ese papel de axentes de normalización. As administracións públicas son uns protagonistas esenciais do mundo das relacións xurídicas e do mundo do dereito, crean actos xurídicos, participan en negocios, teñen procesos. En definitiva, por medio delas, interveñen múltiples operadores xurídicos. Non vale a disculpa xa non vale máis a disculpa de que é que non hai abogados que falen galego, é que non hai procuradores que falen galego, é que non hai inspectores que falen galego. Eso xa non é certo. Esa disculpa creo que xa non se pode dicir. E, polo tanto, como non se pode dicir, e aquí estamos a proba de que non se pode dicir, é polo que facemos un chamamento forte a estas administracións públicas para que renoven o papel neste sentido. O segundo aspecto da nosa reivindicación, e xa con isto vou a concluir, refírese ás universidades galegas e aos colexios profesionais, en especial os colexios de abogados e procuradores, porque reúnen os colectivos profesionais máis numerosos cuantitativamente e que teñen un papel singular en todo o mundo do dereito. Tanto as universidades galegas como os colexios profesionais xogan un papel moi importante na formación dos futuros xuristas, tanto no que se refire á formación académica propiamente dita, como a formación ou perfeccionamento profesional posterior á obtención dos títulos. É evidente que a presencia do galego en estes ámbitos é moi minoritaria ou é minoritaria, que históricamente eso se pode explicar, evidentemente, pero que tamén é evidente que temos dereito a que se progrese nesa materia. Temos dereito a que se progrese na materia e que nos ámbitos universitarios e nos ámbitos dos colexios profesionais se lle dé a presencia ao galego como lingua de relación e como lingua de estudio. E, ademais, hai unhas boas ocasións para iso, porque todos, ninguén dos que estamos aquí, discutimos a necesidade de que ten que haber unha renovación e unha modernización da linguaxe xurídica e administrativa, tanto oral como escrita, e a oportunidade de renovar e modernizar a linguaxe é unha oportunidade singularmente favorable para introducir o galego na práctica do dereito. En este aspecto, quero chamar a atención singularmente sobre 2 entidades que debían ter un papel singular, que son a Escola Galega de Administración Pública, de Santiago de Compostela, e o Centro de Estudios Xudiciais e de Seguridade Pública da Estrada. Chamo de maneira singular a atención sobre os dous centros porque desempeñan un papel central na formación dos funcionarios e dos profesionais nos ámbitos aos que se dedican. Pois ben, tamén neste caso a presencia do galego como lingua de relación e como lingua de traballo e como lingua de estudo é pouco máis que testimonial. E repito, tampouco non vale neste caso seguir dicindo que non hai profesores galegofalantes ou non hai profesores que podan coñecer a linguaxe xurídica galega.
repito, tanto dentro da Irmandade Xurídica Galega como fora da Irmandade Xurídica Galega, hoxe en Galicia hai funcionarios, abogados, xuíces, profesionais da xustiza, funcionarios da xustiza que están perfectamente e cumpridamente preparados para intervir e axudar o proceso de normalización lingüística neses ámbitos. Concluo, queridos amigos, hoxe estamos aquí en Pontevedra, estivemos en Celanova, estivemos en Castro Caldelas, pasamos por Lugo, pasamos por Fonseca, Santiago de Compostela e seguiremos por toda Galicia. O ano que ven, Deus mediante, acollerannos na cidade da Coruña coa colaboración do Colexio de Abogados daquela vila, daquela cidade, e ali estaremos na Coruña ou onde cadre, pero temos que facer escoitar a nosa voz en todos os recunchos de Galicia. Moitas gracias. Sendo as 19:30 horas do 3 de marzo de 2011, reúnese no Pazo del Estrobe, en Padrón, a Coruña, os membros da Xunta Directiva da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia. Don Xaquín Monteagudo Romero, presidente. Don Xosé González Martínez, secretario. Dona Carmen Pérez Vaquero, tesoureira. Don Benito Montero Prego, vogal. Don Xosé Xoán Barreiro Prado, vogal. Don Carlos Varela García, vogal. Don Xosé Rodríguez González, vogal. Don Feliciano Noveira Vidal, vogal. Excusa a súa asistencia por motivos profesionais don Luís García Mañá. Entre outros asuntos da orde do día, adoptouse o seguinte acordo. Primeiro, nomear novos membros da Irmandade Xurídica Galega os seguintes profesionais do dereito. Dona Alba Arrizado Mosqueira, Dona Elvira Candado Cideiro, Dona María Casas Cerreira, Dona Consuelo Castro Rey, Don Xosé Manuel Covas Villalustre, Don Xesús Costas Abreu, Don Andrés Tapena Paz, Dona Vanessa Fernández González, Don Nicolás Fernández Piñeiro, Don Antonio López Díaz, Don Xulio López Valcarce, Don Xaime Lujilde de Jesús, Don Daniel Macelle Díaz, Dona Alba Noveira López, Don Xesús Palmou Lorenzo, Dona Celia Pereira Porto, Don Benigno Sánchez García, Dona Isabel Suárez García, Dona Rosa María Callón Salgado, Don Xosé Tato Camino, Don Santiago Valencia Vila, Don Xermán Varela Castejón, Don Simón González Barino, Dona Rosa Vila Marelle, Dona Ana María Villar Méndez. Segundo, acórdase a semade impoñerlle a insignia de ouro da Irmandade Xurídica Galega ao xuíz da Corte Internacional de Xustiza, don Santiago Torres Bernárdez, polo que representa para a nosa cultura e galeguidade que un xurista nado no noso país chegara a desempeñar un cargo de relevancia nunha instancia xudicial internacional. Terceiro, acéptase a proposta de homenaxear ao magistrado don Fermín Bouza Brei e editar unha obra colectiva que recupere a memoria de tal egrexo xurista e polígrafo da nosa cultura. Por unanimidade dos presentes, acórdase levar a cabo os devanditos actos o día 2 de xullo de 2011, na sede da Deputación Provincial de Pontevedra. Comprométome a utilizar e defender, ou seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia, con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns e das cidadás. Recibe a insignia. Arriba. Sí. Recibe a insignia e o diploma como membro da Irmandade. Benvida. Comprométome a utilizar e defender ou seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega
no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender, seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e a defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consorte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Muchas gracias, muy agradecido. Comprométome a utilizar e defender ou seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Muchas gracias. ¿Qué tal, querido? Lo grabamos aquí. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns.
Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender, a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galiza e con pleno respecto aos dereitos da cidadanía. Comprométome a utilizar e defender o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respecto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a utilizar e defender ou a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos das fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia, e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando ou defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galiza e con pleno respeto aos dereitos da cidadanía.
Comprométome a utilizar e defender ou seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega no marco da Constitución e do Estatuto da Autonomía de Galicia e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Comprométome a seguir utilizando e defendendo o uso da lingua galega na miña actividade profesional, consonte cos obxectivos fundacionais da Irmandade Xurídica Galega, no marco da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia, e con pleno respeto aos dereitos dos cidadáns. Seguindo a tradición que instauramos outros anos, aproveitamos este acto para recoñecer tamén a figura do xurista galego singular. Este ano 2011 decidimos recoñecerlle a don Santiago Torres Bernárdez, que foi secretario xeral do Tribunal Internacional de Xustiza da Haya, que desenvolveu un dos postos máis importantes aos que pode aspirar un xurista, impoñerlle a insignia de ouro do Ixuga. Antes de facer a louvanza de don Santiago Torres, que fala don Carlos Varela, dada a vinculación especial do homenaxeado ca cidade de Vigo, a Xunta de Goberno do Colexio de Abogados de Vigo fainos chegar o seguinte acordo ou resolución. A Xunta de Goberno do Colexio de Abogados de Vigo, reunida o 29 de xuño de 2011, tendo en contra a ilustre personalidade do xurista nacido nesta cidade en 1929, don Santiago Torres Bernárdez, abogado do ilustre Colexio de Abogados de Madrid, galego de nación e de corazón, fillo de mestre nacional e xornalista, vítima nesta cidade da traxedia da nosa guerra civil, don Apolinar Torres López, considerando os méritos que nel concorren en razón dos múltiples cargos e cometidos que ten desempeñado na División de Codificación do Dereito Internacional da ONU, na Asamblea Xeral das Nacións Unidas, en diversas misións deste alto organismo, no Tribunal Internacional de Xustiza da Haya en canto secretario xeral e xuiz ad hoc para diversos contenciosos, ao servicio da Corte Permanente de Arbitraxe da Haya, así como en moitas outras actividades políticas transnacionais, científicas, académicas e docentes, e tamén polo número e cualidade das súas publicacións sobre temas de dereito internacional, conxunto de merecementos que o converten nunha das figuras xurídicas máis relevantes entre as nacidas en Galicia e tamén no resto de España. Acordou encomendar ao seu decano que, facéndose presente este sábado vindeiro no Pazo Provincial de Pontevedra, se sirva a dar a coñecer a adhesión deste colexio a merecida homenaxe que nesta data lle brinda a Irmandade Xurídica Galega. Esta é a certificación que expide don Santiago Costa Caso, secretario do Colexio de Abogados de Vigo. Ten a palabra don Carlos Varela. Señores decanos dos ilustres colexios de abogados de Vigo e da Coruña, señor secretario xeral de Política Lingüística, autoridades, representante da Diputación Provincial, señora diputada provincial, Galicia é algo máis que un territorio ou unha xeografía, é unha comunidade espallada polo mundo. As realidades históricas da emigración e da guerra civil configuraron unha rede de referencias persoais que se viron obrigadas a buscar novos horizontes vitais e profesionais lonxe da nosa terra. Unha desas referencias destacadas está representada hoxe neste acto polo noso homenaxeado. Santiago Torres Bernárdez naceu en Vigo en 1929. A unha idade moi temperá, con 7 anos, vese privado do seu pai Apolinar Torres, de profesión mestre e xornalista, que foi fusilado o 26 de agosto de 1936, cando contaba 41 anos de idade e era presidente da agrupación de Vigo do Partido Socialista. Marcada por este cruel acontecemento, que foi obxecto de declaración de reparación e recoñecemento persoal polo Ministerio de Xustiza en novembro de 2009 en aplicación da Lei da Memoria Histórica,
A súa familia trasládase de Vigo a Barcelona en 1940 e posteriormente a Bilbao, cidade onde Santiago Torres estuda o bacharelato e pasa a maior parte da súa xuventude. A súa estadía no País Vasco non o desvincula das súas orixes, pois no seu contorno tivo a posibilidade de frecuentar unha importante biblioteca de literatura galega, feito que lle permitiu cultivar con asiduidade a lectura na nosa lingua. Inicia a súa formación xurídica e o estudo de Dereito na Universidade de Valladolid, obtendo a licenciatura no ano 1952. Posteriormente, en 1957, doutoras en Leis pola Universidade Alemá do Saar. En 1959, obtén tamén o título de doutor en Dereito pola Universidade onde se formou. Neste último ano, instálase en Nova York para comezar a súa carreira como xurista, ingresando nas Nacións Unidas. En esa gigantesca organización gobernamental ascende ata chegar á dirección do seu servicio xurídico no período 1975-1980. Así mesmo, foi secretario da Comisión Xurídica da Asamblea Xeral da ONU, da Comisión de Dereito Internacional en Xenebra e das conferencias de codificación do Dereito Internacional celebradas en Viena baixo os auspicios das Nacións Unidas. En 1980 foi elixido secretario xeral do Tribunal Internacional de Xusticia da Haia, cargo que ocupou ata 1986. Dende 1987 é membro da Corte Permanente de Arbitraxe da Haia. Tamén desde 1989 e ata a actualidade foi designado xuíz ad hoc do dito tribunal en diversos asuntos contenciosos como, por exemplo, a controversia entre España e Canadá con motivo do apresamento do buque Estai, en disputas por diversas delimitacións territoriais e marítimas xurdidas entre distintos estados, e máis recentemente no conflito entre Argentina e Uruguai relativo á construción e posta en servicio de dúas plantas de pasta de celulosa na marxe dereita do río Uruguai. O seu importante labor como xurista especializado en Dereito Internacional Público fixo acreedor de diversas distincións, entre as que destacan a Gran Cruz Española ao Mérito Civil, outorgada en 1987, a Gran Cruz Hondureña da Orde José Cecilio del Valle, concedida en 1944, e a Gran Cruz Argentina da Orde de Mayo, concedida en 1995, así como os doutorados honoris causa das universidades de Alcalá de Henares e Carlos III. Foi, ademais, membro correspondente de diversos institutos internacionais de dereito e autor de múltiples publicacións sobre cuestións relacionadas coa organización, competencia e procedementos da Corte Internacional de Xustiza. Estes elementos de internacionalidade e universalidade da cultura xurídica que concorren na persoa do noso homenaxeado, establecidos a partir das referencias de identidades propias, forman tamén parte do ideario da Irmandade Xurídica Galega, igual que no seu tempo formaron parte do ideario da xeración Nós, que foi quen de facer unha interpretación da cultura de Europa desde Galicia. Un dos seus máis insignes representantes, don Ramón Otero Pedrallo, publicou en 1930 unha novela titulada Arredor de sí, na cal, a través do personaxe autobiográfico de Adrián Solovio, o protagonista da historia, narra a súa propia toma de conciencia respecto de Galicia e do lugar que lle debería corresponder en Europa. A xeración Nós non tratou de perpetuar a cultura galega únicamente como cultura literaria, senón que a elevou a un horizonte compartido co resto dos autores europeos a outros ámbitos de actuación, sin por iso perder a súa raíz galega. A xeración Nós propuxérase con iso un dobre obxectivo: europeizar a cultura galega e galeguizar Galicia. Nesta mesma liña de actuación, a Irmandade Xurídica, integrada por xuristas galegos con conciencia de selo, trata de cumprir unha tarefa fundamental: o desenvolvemento do galego como idioma capaz de transmitir o pensamento xurídico de vanguarda e de potenciar a súa utilización como lingua habitual no proceso xudicial, notarial e administrativo. Santiago Torres é un xurista universal que, afastado físicamente de Galicia polos ventos da vida, se asemella en moitos aspectos ao personaxe autobiográfico da novela de Otero Pedrallo,
que expresa os principios internacionalistas dos galeguistas da xeración Nós, no tocante á definición de Galicia como célula de universalidade. Nunha entrevista realizada para o diario El País en 1983, Santiago Torres definiuse como psicolóxicamente galego, que é o mesmo que dicir que xunto co seu vocacional internacionalismo mantivo sempre o sentimento de pertenenza a unha terra e a un país, así como a identificación cos elementos máis característicos da súa personalidade definidos por a lingua e a cultura propios. Santiago Torres soubo armonizar así, na súa faciana de xurista experto en Dereito Internacional Público, a dicotomía cultura propia, cultura universal, como un símbolo de verificación na propia vida do lema Galicia, célula de universalidade. A Irmandade Xurídica quere salientar nesta cuarta asamblea o labor desempeñado por don Santiago Torres en instancias internacionais, como levado a cabo no seu día por Lois Tobío, outra figura descoñecida para moitos xuristas de hoxe en día. Lois Tobío foi un activo intelectual do Seminario de Estudios Galegos, diplomático de carreira e profesor da Universidade de Compostela. No ano 1927 viaxou a Berlín para estudar Teoría do Estado con Hermann Heyer, o especialista alemán por excelencia, adquirindo unha formación que foi determinante para a súa achega á forma xurídica que debería adoptar o anteproxecto do Estatuto de Autonomía de Galicia. Desde os consulados e embaixadas españolas en distintos países nos que exerceu a súa profesión de diplomático, sempre tive presente a defensa de Galicia e da súa galeguidade, procurando nas instancias internacionais, como a Sociedade de Nacións, o recoñecemento de Galicia e a súa personalidade diferenciada. A herdanza global que Lois Tobío, finado no ano 2003, nos deixa é de un galeguista universalista, a convicción de quen comprendeu de boas a primeiras o imponderable valor da identidade como clave para entenderse no mundo, para desenvolverse sen lindeiros, sin perder o norte irrenunciable das orixes. A expresión profesional de Santiago Torres, de modo semellante, representa, en definitiva, a contribución dun xurista que, logo de pasar a maior parte da súa vida lonxe da terra, foi quen, como galego, nado en Galicia e con conciencia de selo, de fecundar, sermular e espigar nos campos da cultura xurídica e do dereito internacional público, constituíndose con iso nunha proba irrefutable da vitalidade espiritual dos xuristas galegos e na garantía da súa proxección universal. En recoñecemento a tan dilatada traxectoria, a Irmandade Xurídica Galega lle concede a súa medalla de ouro. Grazas, señor presidente, por darme a palabra. Quixera, en primeiro lugar, expresar o meu profundo e sinceiro reconocimento aos membros da Irmandade Xurídica Galega por la generosa decisión de otorgarme a insignia de ouro da Irmandade. É para min anolto honor recibir no Salón de Plenos da Diputación Provincial de Pontevedra a insignia de ouro dunha entidade composta de egregios xuíces, magistrados, abogados e outros juristas galegos que teñen como fin social a promoción da lingua galega na administración da justicia. Comparto plenamente este nobre fin da Irmandade, pois o uso do galego nas relacións jurídicas daríale un pulo importantísimo á consolidación na práctica do idioma na súa calidade de lingua oficial de Galicia e contribuiría, ademais, a unha normalización maior do galego na práctica social, consonante cos propósitos de la Lei de Normalización Lingüística aprobada hai anos. O meu agradecimento de novo por o honor que con tanta generosidade le otorgaron a un jurista galego que pertenece a unha generación a que se le negou, entre outras cousas, o estudo de la lengua vernácula de Galicia. Y con su permiso, ahora continuaré en castellano. Aunque no hablo el gallego por circunstancias históricas, mis raíces son
por los dos lados, materno y paterno, completamente gallegas. Mi padre y mis abuelos paternos son de Pontevedra, eran de Pontevedra, y el lado materno son vigueses. Aunque mi abuelo materno había nacido en Gijón, había adoptado Vigo como su auténtica patria. Mi familia era una familia, por el lado sobre todo de los Bernardes, una familia de rango abolengo republicano, ya desde el siglo XIX. Mi abuelo había sido amigo de Pi Margall y era federalista, según me contaba mi papá, y él mismo, porque yo llegué a conocerlo. Por el lado de mi padre, llegaron a ese mundo republicano, porque todos vivimos en Vigo. Cuando se casó mi padre y mi madre, nos instalamos en Vigo, con los Bernardes, cerca de los Bernardes. Mi padre aportó las inquietudes sociales de la época. Su horizonte ideológico venía de los movimientos cristianos sociales, pero fue evolucionando hacia los movimientos socialistas del siglo XX. Tuvo su parte activa y pagó un precio. Esa barbaridad que ocurrió en el verano del 36, esa irracionalidad que llenó de luto a muchas familias gallegas, también nos afectó a nosotros. Eso explica que los mayores, al terminar la guerra civil, decidieron llevar a los pequeños, mi hermana y yo, fuera de Galicia para darnos una educación normal. Y así ocurrió. Después de pasar por Barcelona, por Madrid, finalmente se radicaron en Bilbao y allí fuimos muy felices, lo tengo que decir. Y allí, como pudimos, las heridas se fueron curando. Mi hermana y yo estudiamos allí el bachillerato y luego fuimos a estudiar a la Facultad de Derecho de la Universidad de Valladolid, porque entonces, curiosamente, lo repito aquí, cosas que pasan, el País Vasco no tenía una universidad oficial del Estado. Y estaba dividido en dos. Vizcaya pertenecía a Valladolid y Guipúzcoa a Zaragoza. Nosotros, como estábamos en Vizcaya, además en la Universidad de Deusto no admitían a las chicas, entonces fuimos a Valladolid. Cogíamos un tren de carbón que nos llevaba de Valladolid a Bilbao y que nos dábamos toda la noche en llegar. Por lo tanto, vivimos tranquilos relativamente en Bilbao. Luego en una ciudad, no sé si ustedes conocen Bilbao, en que había muchas personas que de una manera u otra habían sufrido algo y por lo tanto nosotros fuimos muy bien acogidos. Tuve una juventud, tengo que decirlo, en Bilbao, sana, y fuimos criados sin odios y normal, que era importante. Al terminar los estudios en Valladolid, el profesor catedrático de Derecho Internacional, siempre me interesaba lo público. Yo había seguido de cerca de pequeño la BBC, las radios aliadas, La Voz de América, tenía mapas en la casa con la situación de los frentes, incluido en el Pacífico, siempre me gustó la geografía, veía por lo tanto las islas que iban abandonando los japoneses, etcétera, etcétera. Entonces, siempre me interesé en lo internacional. Y este profesor de Valladolid me llevó a unos cursos de verano al terminar la licenciatura que se celebraban en Vitoria. Entonces pertenecían a Vitoria. Los cursos de Vitoria de Derecho Internacional los llevaba la administración, los administraba la Universidad de Valladolid. Hoy lo hace la Universidad del País Vasco. Se traspasaron al País Vasco. Y ahí conocí profesores y estudiantes extranjeros, incluidos grandes maestros del Derecho Internacional, como el profesor Ago, italiano, gran especialista en la responsabilidad internacional de los Estados, etc. Y entonces, charlando y tomando una copa por las calles de Vitoria, uno de ellos me dijo, pero te vas a quedar aquí. ¿Por qué no te vienes fuera? Está el movimiento federalista europeo en pleno auge. Queremos que vengan gente como tú. España va a entrar dentro de unos años en la Unión Europea, o lo que se veía, o la Federación Europea, como se hablaba entonces. Era antes de que la Asamblea Nacional Francesa rechazara la Comunidad Europea de Defensa. Entonces, pues yo acepté. Envié un formulario, me dieron el gobierno francés una beca y ahí empezó mi inmersión en Europa. Primero en Francia, en Alemania, Francia, Alemania. Ahí hice lo que se llamaría un máster en Derecho Europeo comparado. Era una enseñanza histórica que pretendía superar el
rencor, las guerras y los nacionalismos que habían conducido a las catástrofes de las 2 guerras mundiales en Europa. Y así eso completó mi formación. Y ahí terminamos por un día, hice también el doctorado, y entonces un día, era 58, creo, 1958, un amigo y compañero de estudios de Viena, que fue catedrático más tarde en Viena, me envió una carta diciendo: hemos tenido noticias en Viena que buscan un joven doctor como tú en el servicio jurídico de la ONU en Nueva York. Tienes que escribir a esta persona. Yo escribí, la Secretaría de la ONU entonces era una secretaría con una gran integridad e independencia, no se dejaba manejar por los Estados miembros, entonces era el señor Hammarskjöld, el secretario general, y escribí en castellano, por cierto, desde Alemania. Lo he poco visto aún en los archivos de la organización, cuando yo dentro mandaba un poco y me remetían los files, cómo se procesó mi carta, ¿no? Bueno, ahí me llamaron enseguida. Y en enero del 59, hacia finales de enero, llegaba a Nueva York. Y abandonaba el regionalismo europeo y entraba en el Universal. Porque Nueva York también es una ciudad. Uno encuentra un poco de todas partes del mundo. Y además el mundo de la ONU es dentro de Nueva York un mundo muy internacional. Ya no eran solo las banderas europeas que me rodeaban, sino las de Asia, las de África. Y allí asistía la descolonización. Yo llegué en el 59, por lo tanto la Guerra Fría se había amainado un poquito. La cosa de la guerra de Corea había bajado un poco el tono y empezábamos el proceso que se llamó entonces de coexistencia pacífica entre los 2 bloques. A eso se unía la descolonización, sobre todo africana, pero también asiática, incluso en el Caribe. Entonces era un momento apropiado para emprender la tarea que la Carta de las Naciones Unidas encomienda a la Asamblea General, que es la promoción de la codificación y el desarrollo progresivo del derecho internacional. Es una de las tareas que enumera la Carta de la ONU y que atribuye esa competencia a la Asamblea General. Y entonces era importante para las partes políticas que participaban, para los miembros de la ONU, el hacer algunos avances en cuestiones de intereses comunes, porque había que tener un mínimo de reglas comunes. Y también tenía importancia para los europeos, como yo, el que todo el mundo descolonizado no abandonara todo lo adquirido en el pasado. La actitud de ese derecho europeo es un derecho colonial que no nos interesa, era peligrosa también para la estabilidad y el futuro. Y entonces se hizo esa obra de codificación, se hicieron grandes instrumentos, empezó la codificación del derecho del mar, la del derecho de los tratados, la responsabilidad internacional, el derecho diplomático, el derecho consular, el derecho de los riesgos internacionales, etcétera, etcétera. Y por lo tanto esa fue, a veces era en Nueva York cuando trabajaba, a veces era en Ginebra, porque la Comisión de Derecho Internacional, como usted ha dicho, se reunía en Ginebra, otras veces era en Viena. En general, las conferencias diplomáticas que ponían el sello final político a los instrumentos se celebraban en Viena durante un cierto periodo. Bueno, entonces, vivir todo ese periodo de formulación de normas, pues la codificación es eso, pasar de costumbres y prácticas estatales a traducirlas en textos escritos. Lo que pasa es que la codificación del derecho internacional no es global, no es un código civil, es sectorial. Es imposible poner a todos los estados de acuerdo sobre un código de derecho internacional global. Esa codificación de los siglos XIX en el derecho interno no se puede hacer a nivel internacional. Es siempre sectorial y cuesta trabajo. Pero, en fin, se ha avanzado mucho con relación a lo que era el derecho internacional antes. Y en la toma de conciencia por los estados que hay un mínimo de reglas que deben de cumplir y de acatar. Y si no, hay que recordárselas cuando las violan de manera exagerada. Bueno, entonces cuando ya llevaba yo, creo que unos 21 años en Nueva York y en esta tarea y moviéndome en ese medio, me llegó la noticia de La Haya. Ya tenía yo algunos amigos en La Haya, jueces, porque los había conocido en las fases de codificación. Me llamaron diciendo que tenían necesidad de secretario general nuevo porque se iba el antiguo, se jubilaba, y si me trasladaba a Nueva York, ellos querían elegirme, porque la Corte Internacional de Justicia, según el estatuto, tiene un secretario general que es elegido por los propios jueces. No es una designación.
Además, la Corte Internacional de Justicia es el único órgano de la ONU, debido al concepto de la independencia judicial, que no tiene como secretaría la Secretaría General de la ONU. El secretario general de la ONU no tiene estatus ante el Tribunal Internacional de Justicia. El Tribunal Internacional de Justicia tiene su propio personal, su propio funcionario, su propio secretario general. Es el único órgano. Todos los demás órganos de las Naciones Unidas, su secretaría la provee la Secretaría General, pero no la Corte Internacional de Justicia, que la Carta define como el órgano judicial principal. Hay otros tribunales de la ONU, el órgano judicial principal de las Naciones Unidas. Bueno, entonces pasé de la elaboración de las normas a la aplicación judicial de las normas. Primero como secretario general, que me permitió ponerme al corriente de también todos los aspectos procesales y diplomáticos que lleva esa función, porque el greffier, como dicen en francés, de la Corte, tiene la función de ser también el canal de contacto entre los jueces y el mundo diplomático, los representantes de los Estados. Los representantes de los Estados, cuando tienen un caso en el Tribunal Internacional de Justicia, designan lo que se llama un agente. Este agente es el representante del Estado parte en la controversia, y entonces el greffier tiene que recibirlos. Siempre hay los problemas no solo procesales, sino políticos. Muchas veces los Estados aceptan la jurisdicción de la Corte, que es de base consensual, como el arbitraje internacional, pero que se puede dar ese consentimiento por adelantado. Pero siempre hay a veces problemas, sobre todo es muy típico de los tribunales internacionales la existencia de secciones preliminares de carácter dilatorio, y que implica a veces la apertura de un incidente sobre la existencia o no de competencia. Entonces, en muchos casos mueren ahí, como murió el caso de España-Canadá. Murió la competencia porque Canadá, como España, habíamos hecho una declaración, es un sistema por el que se puede aceptar la jurisdicción de la Corte, que se llama el sistema de la cláusula facultativa. Los Estados tienen la facultad, si lo desean, de pertenecer a ese grupo. Y España hizo la declaración en la época de Felipe González, y el Canadá también lo había hecho ya antes. Pero lo había modificado un poquito, y cuando Canadá cambió de política y quiso extender más la jurisdicción costera, introdujo una enmienda en su declaración de aceptación, excluyendo la zona del Opano y la pesca en la zona del Opano al sur de Tierra Nova, donde fue capturado el Stay, aunque en alta mar. Entonces la invocó. La Corte decidió abrir un incidente sobre la parte jurisdiccional y, a pesar de todos mis esfuerzos, prevaleció la tesis canadiense, con algunos, un día si quieren ustedes echar una ojeada a mi opinión, pueden verlo, con algunas modificaciones de lo que era la tradición de la Corte. Pesaba el Canadá. ¿Por qué pesaba? Diplomáticamente los jueces no viven en una torre de marfil, porque Canadá aúna el apoyo anglosajón y el apoyo francófono, porque hay Quebec. Entonces, como lo francófono y lo anglófono, luchar contra esas dos tendencias o culturas dentro de la Corte no es fácil, porque ahí predominan más bien las corrientes culturales de estos dos mundos. Bueno, entonces ahí en la Corte no tuve mayores relaciones con personas ni con Casas Galicia como tuve en Nueva York. En Nueva York no perdí de vista a Galicia, porque ya conocí a Emilio González López, que había sido diputado en las Cortes republicanas en todo el periodo republicano. Él me decía siempre con gran orgullo que lo habían elegido desde las constituyentes hasta las elecciones del 36. Y él se había exiliado en Nueva York y estaba dando clases en Columbia, y ahí empezó a escribir, cuando yo lo conocí, libros sobre Galicia, el reino de Galicia, la ocupación de Galicia, la lucha en Galicia contra Napoleón. Me acuerdo que me contaba lo que estaba escribiendo, y entonces me llevó un día a la Casa de Galicia, que tenía un magnífico edificio y que estaba presidida por el retrato de Castelar y la bandera de Galicia. Entonces me invitaban a todas las fiestas, y aunque estaba muy ocupado en la ONU, pues siempre iba. Entonces seguí con Galicia y con los gallegos alrededor, en Nueva York. En La Haya no tuve esa dicha, pero me encontré a una gallega nacida en Lima, porque lleva su apellido Pardo de Figueroa, y nos casamos. Allí está sentada mi mujer, entonces tampoco abandoné Galicia. Finalmente, después de un periodo, querían que me quedara, pero
preferí, había nacido una niña, volver a España ya, instalarme en Madrid y actuar, digamos, como hago ahora, ¿no? Como un autónomo. Si me llaman, pues voy. Entonces, desde que estoy en Madrid de autónomo, pues varios estados me han llamado para ser juez ad hoc en distintos casos, no solo España. España me llamó para Canadá y también para el asunto de Kosovo. Los bombardeos de Kosovo, Belgrado hizo una demanda colectiva contra 10 estados miembros de la OTAN que habían participado en los bombardeos. Entonces, por la violación del principio de la prohibición del uso de la fuerza. Y ahí fue al revés. Ahí la fase preliminar fue favorable a España y conseguí que España no pasara al fondo. Entonces, porque España tenía de la época de Franco una reserva a la Convención del Genocidio y otras convenciones que permitía escabullir el bulto. En fin, España y Estados Unidos quedaron fuera y los otros 8 estados de la OTAN estuvieron ahí muchos años más con el caso entre sus manos. Bien, el señor Domingo González López, creo que después de haber estado tantos años allí, seguía siempre hablando de Galicia, regresó aquí, estuvo en La Coruña, no sé si lo hicieron académico de alguna academia gallega, no me acuerdo muy bien, pero sí he visto entre mis papeles que me envió una vez que había publicado en La Coruña en 1990 un libro que se titula Memorias de un diputado republicano en la Guerra Civil Española, o sea, el periodo de la guerra. Debió de recapitular, me contaba anécdotas y cosas de lo que había vivido. Bueno, el gobierno republicano estaba en Barcelona y cuando había intentos de reemplazar a Negrín por otra coalición gubernamental, me contó muchísimas cosas. Y aquí, señores y señoras, pongo fin a esta pequeño coloquio, pequeña charla, agradeciéndoles una vez más la amabilidad que han tenido conmigo. Gracias. En nome dos escritores que elaboraron o libro sobre Fermín Bouzabré que tendes entre as vosas mans, dirixiramos unhas palabras do Antonio Plata Estasende, decano do Colexio de Abogados da Coruña. Tuve a satisfacción de conocelo personalmente, se ben non tuve indicios contra ele, aunque algún dos meus compañeros que me franquean ali sentados, decanos, tamén tuveron a suerte de ter, digo suerte, de ser antagonistas. Fálanme del en un tono absolutamente agarimoso, non teño outra palabra mellor. Eu que dixen neste libro que se escribe, que é moi pouco, que eu podo contribuir, aunque teño unha gran biblioteca na que me nutrín, sin ter que salir fora do meu propio despacho para poder impoñerme sobre este hombre que xa conocía na súa poesía en persona en Santiago, porque eu son nado en Santiago, a tremenda lucha que tuvo ao largo da súa vida cos problemas e adversidades con que topou. Eu creo que se están presentes, como creo que están os fillos, deben sentirse tremendamente orgullosos dun pai que supo levar esa cruz de desventuras e de comportamentos contra o seu traballo de xuez, erradicando do mismo, que supo cambiar a súa psicología, ofrecéndonos o mellor dunha profesión como abogado, cando el tiña un plano de soberanía procesal sendo xuez. Ese cambio, esa vestimenta por unha toga, tratando de tú a tú os demás compañeros sin sentirse nun escalón máis elevado, faime entender que era un gran home, non só por eso que dixen de luchar contra as adversidades, senón tamén de situarse nun plano de igualdad cos compañeros que me falan os que tuveron, están aquí presentes, litixios con el dun hombre dunha calidad humana extraordinaria e dun abogado que tiña moito compañerismo. Non quero entretenelos, levamos moito tempo. Síntome moi feliz de que ustedes me permitiran falar porque expreso o que estaba sentindo ali sentado. Me gustaría que os anos que viva profundizara no conocimiento deste lenguaxe, fora algún día tamén acreedor a levar comigo estas distincións que vexo que a recibiron con tanta satisfacción. Foi tamén unha ledicia, termino, escuitar as palabras deste jurista que foi polo mundo levando o nombre de Galicia, que maravilla ter unha conversa con el larga, porque é un home que conserva a edad que ten
tantas experiencias vividas e que sería capaz de transmitir. Ojalá teña algún texto no que deixe recuerdos da súa vida. Pídolle disculpas a todos ustedes por o pobre Parlamento que acaban de escoitar. Nada máis. Moitas gracias. Autoridades, queridos colegas, señoras e señores, compañeiros e compañeiras da Irmandade Xurídica Galega, amigas e amigos, que fago eu aquí, despois de falar o noso xurista universal, o doutor Torres, despois de falar Platas, despois de haber escrito tanto sobre Fermín Bouza Brei, que fago? Cumplir obedientemente o mandato da directiva, que a pesar das miñas reticencias insistiu. E eu aceitei un encargo moi honroso, pero quizáis excesivo para as miñas capacidades e as miñas forzas. Eu tería que decir, como dicía Cicerón en favor cando tiña que defender a Pompeyo naquel discurso sobre a lei Manilia, dice, falar deste home é moi fácil ao comenzo, pero é difícil rematar. E continuaba dicindo, iti tan mi prudentia modus dicendi querendus est. Por tanto, decía Cicerón, non se me pida que aporte cousas novas, non se me pida que faga nada especial, simplemente que escolme algunhas ideas. E ese é o que vou intentar facer. Sobre a figura ciclópea, monumental, egrexa, de Fermín Bouza Brei, de Don Fermín. Don Fermín Bouza Brei naceu, como todos sabedes, en Ponteareas en 1901 e morreu en Santiago en 1973. Non foi unha vida moi longa, pero suficiente para construir un edificio da cultura galega que sobarda calquera imaginación. Para construir unha obra ciclópea con miles, con centos de cuartos onde se gardan arcas de ouro con tesouros do noso ser colectivo, con tesouros da nosa nación. Non son simplemente as caixiñas de lembranzas das que ten falado o seu fillo Xosé Luís. Son tamén eso, pero é moito máis, arcas de tesouros que algúns xa andiveron remexendo con ocasión afortunada de que lle foi adicado o Día das Letras Galegas no ano 92 e con motivo do seu centenario do ano 2001. Por tanto, eu non vou falar do Fermín Bouza poeta, nin do Fermín Bouza historiador da literatura galega, coñecedor de Rosalía, nin do Fermín Bouza historiador, do arqueólogo, do etnógrafo, do coñecedor da numismática, do home que percorreu todos os mares de saber. Non o vou facer porque outros xa o fixeron, xa remexeron nesas arcas do tesouro, aínda que estou seguro que no fallado aínda quedan tesouros por descubrir. Pero non só fixo labor de creación e de investigación, fixo labor cívico moito máis importante. Aí está, xunto con outros nomes de galegos eternos, fundando o Seminario de Estudios Galegos en 1923. Aí está, despois da treboada da Guerra Civil e de que as gadoupas do fascismo levaran a moitos compañeiros e de que se tronzara a súa vida, aí está ao pé do cañón, ao pé das murallas derrubadas para salvar as cinzas que se poidan salvar e integrarse no Instituto Padre Sarmiento e salvar o que se poida das lembranzas, dos recordos, dos obxetos, das angueiras do vello Seminario de Estudios Galegos. E aínda nos últimos anos da súa vida resucitou para exercer o magisterio cuns rapaces novos, cuns mozos arqueólogos, como el lles chamaba, cos quais intentou revivir naqueles últimos anos a forma de traballar, as arelas, o espírito do Seminario de Estudios Galegos,
transmitiulle as inquedanzas culturais, o rigor científico, a convicción patriótica que foran sempre o faro da súa vida. Por iso non vou falar de nada desto. Vou dicir só dúas cousas no breve tempo que teño, que polo demais será suficiente e espero que non sexa demasiado para que se farten de min neste pequeno espazo preprandial. Dúas palabras só máis sobre a súa obra, porque a súa obra é tan inmensa que, como digo, imposible de definir. Pero don Fermín Bouzabrei era unha persoa humanamente extraordinaria. Non tiven a fortuna de coñecelo persoalmente, como Platas. Só algunha vez, nin pude nunca falar con el, só algunha vez algún saúdo colectivo, un boa tarde, cando coincidíamos no portal da librería de Eduardo, na rúa do Vilar, remexendo na percura de libros vellos ou de libros novos ou de libros prohibidos tan perigosos como a España de Madariaga, as poesías de Neruda, as poesías de César Vallejo ou as poesías de Miguel Hernández. E ali aparecía el. E lembro perfectamente a súa imaxe cando a topaba polos soportais da rúa do Vilar, camiño tal vez da súa casa ou dos xulgados en Raxoi ou do Padre Sarmiento, ou cando veía sair pola praza de Fuenterrabía da tertulia do Avenida, e recordo, teño moi presente a súa imaxe alta, solemne, ca súa chaqueta cruzada, o seu pelo roxo, as súas grosas anteollos de pitoñez extrema, a súa extremada cortesía que se poñía de manifesto cando atopaba alguén coñecido e facía unha elegante e leve inclinación de cabeza. Esa é a imaxe que teño de don Fermín. Despois, a través dos seus discípulos, meus amigos, dos seus arqueólogos mozos, de Carlos García Martínez, de Fernando Acuña, de Xosé Manuel González Reboredo, supen algo máis da súa humanidade, do seu rigor intelectual, da súa inquedanza, da súa ilusión, da súa paixón por Galicia, da súa exixencia para o rigor. Era verdadeiramente un espírito selecto, como aqueles que reclamaba Ortega na rebelión de las masas, pero non era un finchado, non se poñía na punta da pola para escoitar os seus propios rechouchíos, como fan os valeiros que non teñen nada que decir. Non, era un home natural, próximo, humano, que se achegaba á taberna para dar un encargo persoalmente a un mozo para unha excavación, que non lle caían os anéis por ir ao entreportas a tomar unhas cuncas de viño e unhos pinchiños de polvo, que explicaba con paciencia aos traballadores que participaban nas excavacións o significado da excavación, que o importante era ir con xeito e que non era o mellor o que se achaba máis depresa. Era un home que facía todo eso e facíao cun enorme rigor. E por iso, a pesar do seu ser silandeiro, a pesar de vivir abeirado nun exilio interior que ás veces é máis ou tan difícil, polo menos, que o exilio exterior, mantivo abertas as portas de comunicación con prestixiosos historiadores, pensadores de toda España e de toda Europa, seguindo tamén esa idea universalista da xeración Nós e dos membros do seminario, da Mitteleuropa que decía Risco naquela altura e que todos visitaron dun xeito ou do outro. Decía Lord Byron, those who love not their country can love anything, can love nothing. Aqueles que non aman o seu país non poden amar nada. Por iso, don Fermín amaba profundamente a Galicia e amaba tamén profundamente a súa familia,
aos seus amigos, os poucos amigos fiéis que se mantiveron toda a vida, o Cuevillas, o Benchosei, o Fraguas, o Otero Pedrallo. E por eso, esa confesión de amor faina pública a súa muller naquel fermoso poema de amor que encabeza o libro Seitura. E no mesmo libro, nun poema que se chama Nadal, dice: "Vinda cá, meus 5 fillos, dedos da man do eterno, con bicos as castañolas, con apertas os pandeiros." Ese era Fermín Bouza Brei humanamente. O dereito foi o seu negocium, pero non foi o seu ocium. Non estuvo entre os seus amores, pero como era unha persoa de unha rectitude absolutamente asombrosa, desempeñouno co máximo rigor, co seu enorme talento, co seu enorme rigor, e procurando facer a xustiza desde os primeiros tempos hasta o final. E por iso, estou convencido de que algunhas das investigacións etnográficas de don Fermín iniciáronse para poder comprender mellor os xusticiáveis e as testemunhas e poder impartir mellor a xusticia. Non teño dúbida ao respecto. Non teño dúbida ao respecto. Decía ese maravilloso escritor en castelán, que foi Miguel Delibes, que aprendera a escribir leendo o Manual de Dereito Mercantil de don Joaquín Garrigues. Don Fermín non pudo leer por razóns cronolóxicas o Manual de don Joaquín Garrigues, pero pudo leer os textos nese castelán fermoso dos códigos do 19, pudo ler as obras dos grandes autores, moi lonxe desa farramallada que vemos agora nos textos legais, en algunhas, queridas e queridos xuíces, en algunhas sentenzas, espero que non nas vosas, porque non ordena a lei de xuizamento civil, e en algúns libros doutrinais. E esa cultura xurídica de fondo, que era o alicerce para o seu universo humanístico, sen dúbida axudou, porque os xuristas traballamos coas palabras tamén, como os oleiros traballan co barro. A nosa función non é crear beleza, é interpretar, aplicar as palabras da lei, pero como efeito colateral pódese producir a beleza expresiva, que será mostra de rigor, de claridade, de mente digna de un auténtico xurista e non dun simple abogado das silveiras. E don Fermín foi un xurista, aínda que non fora a meniña dos seus ollos o dereito. Pero por iso, ademais de desempeñar a súa profesión con tanta dignidade, con tanto rigor, que hasta o presidente da Audiencia de Oviedo, cando o expedientan, cando votan, cando o deitan para fora, ten que recoñecer, e está así nun dos documentos dese libro do que se acaba de falar, ten que recoñecer que fixo o seu traballo con extraordinaria pulcritud, rigor técnico e capacidade intelectual, tendo preparadas sempre a tempo as súas ponencias, sendo exemplo de probidade, etc., etc. Leede o documento. Nin nese momento pode botarse unha mancha, un borrón, nunha vida profesional exemplar. O que sucede é que don Fermín non fixo caso do vello adaxio, e non serei eu quen tira a primeira pedra contra ninguén, de primum vivere poste a filosofare. Don Fermín puxo de manifesto que hai que vivere atque filosofare, que hai tempo para todo, que non se pode vivir pechados nunha torre de marfil, senón que tamén hai que mirar os arredores. A vida de don Fermín foi unha vida dura
no plano persoal, porque desde moi novo esa asasina silenciosa que é a diabetes comenzou a rillar no seu corpo hasta que o levou. E no plano profesional, porque tuvo que ir sorteando os obstáculos desde final da Guerra Civil hasta principios dos 50, en que finalmente chegaron a alcanzalo as gadoupas da envidia, da envexa, do díxome pezoñento, que ata entonces non poideran acabar ca súa figura de xigante. Porque xa, aínda en plena Guerra Civil, quixeron apartar, pero foi salvado outro documento que hai no libro por testemunhas, dícese, de xente de dereita, e dice o informante, que, facendo esa testemunha, incumpliron os seus deberes cívicos. Obsérvese o rigor, a miseria moral da xente que cree, o informante que cree que o deber cívico era, aínda que fora mentir, para condenar e arredar a don Fermín. Pero salvouse, aínda que tuvo que ir a Lleida como xuiz militar, que máis ben foi, aínda que fora por pouco tempo, unha pequena exilio. Foi o xuiz máis novo de España, en 1926. Comenzou en Viella, onde, como decía, para comprender aqueles paisanos e poder aplicar xusticia, aprendeu o aranés, que é unha variante do occitano, non é sequera catalán, para estar perto da xente e impartir xustiza de verdade. De Viella do Val d'Arán veu para a Estrada, do que dá conta Xesús Palmou, con moitos detalles interesantes, da Estrada, Lalín, Santiago. Despois ascendeu a audiencia, pasou polas audiencias de Pontevedra, de Lugo, Pontevedra e finalmente de Oviedo. E ali en Oviedo acabou a súa vida profesional como a xuiz, porque ao final triunfou a pezoña, ao final triunfaron os maldecires, ao final xuntouse a envidia, a calumnia, o pensamento infrahumano do momento. Xuntouse todo. Incluso aquelas razóns políticas que sempre estaban agachadas. Tamén tedes no libro, recomendo-vos que o leades, un documento co informe dun señor embaixador de España na Argentina, cuyo nome non merece nin ser nombrado aquí, aínda que me lembro, pero lembro para o meu muro da infamia, no que fai un informe negativo co argumento de que dera unhas conferencias nun lugar no que estaba únicamente a bandeira argentina e, literalmente, a chamada gallega. Pero o propio informante, na súa baixeza moral, ten que recoñecer que non son feitos de extrema gravidade. Pero entonces dice, engade, pero amosan unha tibieza nacional. Novo conceito xurídico, que se non fora tráxico, faría decir cos clásicos risum teneatis. A que extremos de baixeza moral se pode chegar. Leede o documento aí no libro. Pero ese don Fermín, aínda sin ser, insisto, o dereito a meniña dos seus ollos, mesmo fixo tamén algunha incursión polo dereito, e, por exemplo, nun libriño sobre supervivencias étnicas, xurídicas, antropolóxicas da Galicia sueva, pois sinala a orixe na Galicia sueva, nese tempo histórico, de institucións como o Petruciado ou da chamada serventía de boi, que hoxe supoño será máis ben serventía de tractor, pero, en fin, serventía de boi. E el marca a súa orixe na Galicia sueva. E tamén nesa preocupación polo dereito no seu plano técnico e no seu plano popular, porque o dereito é para a vida e non a vida para o dereito. O dereito é para os homes e non os homes para o dereito.
Nese esforzo recolleu nun artiguiño sobre paremoloxía xurídica varios refráns utilizados polos galegos do seu tempo, polas xentes que el vía seguramente nos tribunais e que condensan o pensamento da nosa xente sobre os xuristas e sabiduría xurídica popular. Botadelle unha llade e veredes cousas tan interesantes como aquel refrán que di: se alguén compra con diñeiro que non é seu, non diga que merca, senón que vendeu. A castaña do camiño é do viciño. Non asines carta que non leas, nin bebas auga que non vexas. Bueno, é un exemplo dese tesouriño que podedes ver se botades ollada a este traballo publicado na revista de Dialectología e Tradicións Populares. Vou rematar, teño que rematar, ainda como dixen ao principio, como decía Cicerón, comezar é o fácil, o difícil é rematar cando falas destes xigantes, destes astros que nos siguen iluminando co seu fulgor pasados tempo. Fermín Bouza Bré non pudo vivir este pequeno agromar do uso do dereito, da nosa lingua no mundo do dereito. El houbera sido feliz se poidera imaginar siquera que chegaría a ver un pequeno fato de homes e mulleres, de rapazas e rapaces novos que empregarían no seu labor profesional a lingua dos seus antergos. A primeira lingua de Galicia, non o digo por razóns xerárquicas, por razóns históricas, eso é indubitado. Houbera sorrido, houbera sido tan feliz como cando despois das escavacións facía unha poesía para aqueles mozos arqueólogos, que era para mostrar a súa emoción, para darlles pulo, para tender as pontes entre as vellas e as novas xeracións. Don Fermín Bouza Bré tivo que camiñar solo moito tempo, solo coa agarimo da súa familia e dos seus amigos. Nos anos 30 escribira aquel Nao sen lleira, quen dera ser nao sen lleira, sen ceo, sen astro, sen vento, sempre a toas polas ondas, deitado no esquecimento. Foi máis que unha liberdade literaria, foi unha profecía vital autocumprida, por desgraza. Pero, afortunadamente, nese navegar polos mares da sabiduría e do universo da nación galega, don Fermín Bouza Bré contou sempre na súa tripulación cos seus amigos, coa súa familia. E a súa nao senlleira sí, pero non perdida, coa buxola sempre posta no norte de Galicia, descubriu novos mares, novos continentes, novas badías do noso ser. Remato de verdade, señor presidente. Farei o esforzo de rematar de verdade. Porque lamento que non haxa outra voz que poida cantar nun lóstrego a figura inmorrente de Fermín Bouza Bré. Porque Fermín Bouza Bré, cando morreu, naceu para a eternidade. E sen apropiación indebida, desde ese momento, xa non pertence só aos do seu sangue, pertence a todos, pertence ao país, é un patrimonio. E desde ese lugar, síguenos mandando a súa mensaxe. Eu quero rematar non con palabras miñas, con palabras del. Vaivos falar el, e vaivos dicir polas miñas modestas palabras, polas miñas tépedas palabras que non terán a quentura do seu espírito,
da súa voz, as mesmas palabras que adicou nunha poesía aos mozos arqueólogos no ano 1967, que son as mesmas que diría para as mozas e os mozos xuristas do ano 2011, e para aqueles homes maduros, vello non hai ningún, para aqueles homes maduros deste ano 2011. E dicíalles, don Fermín, voltarán os machados a tergumes e Solimán as frechas voadoras. As donas encantadas, en apariencia de cobras co carabel nos beizos, bicaremos na boca. E cos tesouros que nos den, teremos pan para os pobres, tella para as chouzas, para os fortes traballo, para os nenos escolas. E remataba. No rol que temos que cumprir nesta hora dura, todas as armas nos semellan poucas. Todo raio que queime é valedeiro. Todo consello molecente sobra. Se escoitamos con fe, xa ouvimos perto os sinos da vitoria que fan chegar aos ceos os peitos ceibes da Galicia Nova. Eis a forza interior dese home mainiño, silandeiro, tranquilo, que era Fermín Bouza Brei. Camiñemos baixo a sombra protectora dun xigante, como Fermín Bouza Brei, como don Fermín. Que cada quen cumpra ca súa obriga. E o futuro estará máis aberto. Amigas e amigos, irmáns, para todas e para todos, sorte, saúde e terra. Gracias. Nós quixéramos teros aquí a don Fermín Bouza Brei e quixéramos integrar na Irmandade Xurídica Galega. Como é evidente, físicamente non o podemos facer, pero temos aquí a Fermín Bouza, que vai a falar en nome da familia de don Fermín Bouza Brei, e o que lle vamos a entregar o libro que lle dedicamos este ano, o vídeo e máis a nosa medalla para que a conserve na súa casa. Señoras e señores, no nome da familia de Fermín Bouza Brei e no meu propio agradecerlles a vostedes como institución, a don Xaquín Monteagudo como presidente dela, a don Xosé Antón Gómez Segade, ao señor decano da Coruña como autor, ou autores de Fermosas Loubas nesta lembranza do meu pai. Este é un acto de xustiza histórica que honra a súa memoria coa lembranza que vostedes lle fan e que honra a vostedes polo feito de lembralo no marco da defensa da lingua galega, que non podemos deixar que se nos vaya. Por ese ideal xusto, Fermín Bouza Brei e moitos como el loitaron ao longo do camiño da súa vida na medida do posible, mantendo nos tempos difíciles a chama das verbas primixenias que nos dan vida como pobo. Por ese ideal xusto foi perseguido nunha escura vinganza daqueles que sentiron como un xuiz nas peores circunstancias do país era quen de artellar as súas eficientes astucias para arrancarlles das mans a moitas das súas posibles víctimas e polas a seguro. Ningunha das súas crenzas podía permitirlle pechar os ollos diante de tales cousas. Ao fondo de todo aquilo, a idea dunha Galicia democrática, nova e renacente, dona do seu destino e da súa lingua. Eran tempos escuros, tempos nos que todos os soños semellaban ter sido soterrados polo enterrador que viña co novo réxime, na liña das emerxencias políticas da Alemanha ou Italia. Tempos que para o meu pai foron a súa campa simbólica, a fin dos seus soños de mozo,
os soños dunha xeración que matinou na volta da dignidade lingüística á súa terra. O meu pai atopaba nos cancioneiros medievais esa fonte léxica de recuperación dunha lingua non ben tratada pola historia deste Estado. Logo de todo aquilo caeu a sombra sobre as vellas alboradas e todo morreu de súpeto. Hoxe lembramos, pois, a un home e ao seu tempo, unha xeración e un mundo. O que eu lembro do meu pai é xa o seu sobrevivir nese tempo de sombras, fora da súa carreira, pechado en si mesmo e no seu traballo como prehistoriador ou etnógrafo, tamén como arqueólogo. Os exiliados interiores, os que ficaron no país, tiveron aínda peor sorte que os que se foron. O seu mundo non tiña ningunha compensación no eido da liberdade. Todo estaba ferido de morte. Aquí non había retórica algunha. Había que atender á realidade máis real e os que aquí ficaron tiveron que manter as chamas da lingua e da ciencia e facelo baixo a vixilancia constante dos ollos do réxime. Aquí soportamos todos toda clase de humillacións, el tamén. Na lingua galega, que el amou fondamente, estaba e está a chave mestra do noso futuro como pobo. Houbo povos que souberon defender ese patrimonio, outros non. Amoleceron e foron comestros da súa propia preguiza lingüística. Non é doado. Nun mundo culturalmente unificador a favor dos poderosos, manter a nosa lingua é case un acto heroico. Xa o era daquela, cando meu pai puxaba por elo. Daquela xa o galego arredábase das cidades, defendíase nas vilas e mantíñase naquele mundo rural que era, aínda daquela, a derradeira liña de defensa. A defensa da lingua, como fan vostedes, pasa pola vontade, a decisión e a constancia, ata recuperar a dignidade lingüística de xeito generalizado. As presións en contra son tan inmensas como a necesidade que temos de defendela. Tamén é certo que cada día incorpóranse máis oficios e profesións a esta loita e que xa se ven algúns premios a nosa teimuda paixón de sermos nós. Meu pai sentiríase moi feliz de ser un máis nesta asociación de xuristas galego-falantes. Neste pensamento quero reiterar o noso agradecemento á Irmandade Xurídica Galega, a don Xoaquín Monteagudo, a don Ramón Gómez Segade, ao señor decano da Coruña, xente boa e xenerosa que sinala un gran futuro para a xustiza e para a lingua nacional de Galicia. Un obxectivo tamén digno e bo e xeneroso. Isto é o que tiña escrito. Un minutiño máis para deixar claro unha cousa que é moi importante. A vinganza que se artellou contra o meu pai ten que ver, sobre todo e principalmente, non só e sobre todo co seu pasado, o seu presente galeguista daquela, senón coa súa actividade eficiente para salvar vidas. Salvar vidas significaba daquela impedir nunha parte da bisbarra da estrada que se levaran a cabo máis asasinatos dos que xa se levaban. Isto, que mo contou miles de veces, cada unha dos detalles destas historias, como el atrevíase a apoiarse en alguén. En alguén hai que confiar na Garda Civil, que foi fiel na bisbarra da estrada ao xuiz, non sempre foi así, a Garda Civil e a algún sector dos falanxistas locais. Gracias a iso, el pudo ter información privilexiada do que se facía ou se ia facer en relativo ás mortes futuras e puxo en marcha o aparato de detección previa coa Garda Civil e con algún falanxista que pasaba esa información. Isto non esqueceron nunca, eso nunca o esqueceron. Recordo moi ben o relato do meu pai, a primeira cousa que fixo na guerra, sería o día seguinte, o 19, 20, 21, non sei, de xullo, levantar os primeiros 9 cadáveres no bosque. E contaba como estaba tan impresionado, porque non só estaban asasinados, senón que non tiñan nada de valor. Ningún anel, ningún reloxo, ningún zapato, nada que se poidera vender no mercado clandestino daquela época. É dicir,
todo o que levaba consigo aquel mundo era verdadeiramente un mundo de bandidaxe absoluto, nos primeiros tempos da Guerra Civil, fundamentalmente. Ese foi o motivo central da vinganza que se artellou contra él e que tivo colaboración no propio mundo judicial. Gracias a todos por escoitarme e por recordar ao meu pai. Moi boas tardes a todos, amigos, amigas, familiares de Fermín Bouza Brei. É unha responsabilidade para min poder pechar este acto de hoxe, porque eu interveño por primeira vez como diputada provincial no Salón de Plenos. Espero poder intervir moitas veces máis ao longo destes 4 anos de mandato que me quedan, a pesar de desde que son empleada desta institución desde fai máis de 17 anos. Gracias a todos por estar aquí. Sinto tamén que por razóns de protocolo teñades que escoitar a miña intervención. Eu quero comenzar agradecendo á Irmandade Xurídica Galega a súa homeaxe a Fermín Bouza Brei. Quero agradecerlle principalmente por dúas cousas. A primeira e máis importante porque se trata de recoñecer a trayectoria dunha persoa comprometida coa súa terra, coa súa lingua, coas súas ideas, e todo iso nun contexto histórico que foi totalmente adverso. A segunda, e non menos importante, por todo o legado que nos deixou este impresionante home da cultura que traballou en campos tan diversos como a historiografía, os estudios bibliográficos, a poesía e a xudicatura. Xa nos inicios da súa carreira como xuíz, cando as circunstancias eran máis complicadas que agora, demostrou que era unha persona comprometida, implicada, xusta, e que é o mellor que se pode decir dun magistrado. Por riba das presións que había na época e das consecuencias que lle podería acarrexar, Bouza Brei demostrou un compromiso humano, demasiado humano, como diría ou como acaba de decir o seu fillo, con varios veciños da Estrada durante a Guerra Civil. Unha decisión esta que lle acarrexou moitas consecuencias ao longo da súa vida e pola que solicitou en numerosas ocasións o traslado da Estrada. Mais no tempo que permaneceu ali, sempre seguiu colaborando coas causas máis xustas e comprometido coa cultura galega. Iniciador do chamado neotrovadorismo, Bouza Brei deixou unos fermosos poemas en galego. Ademais, noutros eidos da cultura, este polifacético escritor deixou unos casi un milleiro de publicacións como investigador, narrador, poeta, historiador, biógrafo e arqueólogo. A vinculación de Bouza Brei coa provincia de Pontevedra é total e máis que coñecida por todos, porque naceu en Pontareas, viveu parte da súa infancia en Vilagarcía, estudiou bachillerato en Pontevedra e comezou a súa carreira na magistratura na Estrada. Logo volvería a vivir a Pontevedra e acudir asiduamente á capital da provincia por razóns de traballo. Ademais, coñeceu un ourense no ano 1917 a outro home moi vencellado á Estrada e tamén galeguista como foi Antón Losada Diéguez. Tal vez un dos paixos máis importantes que dá Fermín Bouza Brei como galeguista e a fundación no ano 1923, xunto con outro pontevedrés ilustre, como foi Xosé Filgueira Valverde, e ademais con Venceslao Rodríguez, Luís Tobío, Alberto Vidán e Xosé Peña, o Seminario de Estudios Galegos, que pasa a ser unha peza fundamental da investigación da realidade galega. A esta institución uniríanse logo algúns dos pensadores máis importantes do pasado século de Galicia, como foron Alfonso Rodríguez Castelao, Florentino Cuevillas ou Ramón Otero Pedrallo. A participación de Bouza Brei no coñecemento da nosa prehistoria é importantísima, tanto que o Museo de Pontevedra é debedor do seu impulso inicial. Debemoslle moito a Bouza Brei, pero sobre todo unha ensinanza, a do compromiso ético co país e cos seus principios. Din que Bouza Brei deixou 3 grandes legados cando finou: a súa poesía, a súa obra de investigación, que toda ela ten por norte o amor a Galicia e a súa familia, e eu engadiría, por último tamén, como legado, a súa humanidade. Moitas gracias e moi boa tarde a todos.